Pois aquí en Destros, en Salvaterra, un Rápido de Bahía que está xunto co Casela Sopor Industrial loitando por ese ascenso, unha categoría que perdeu da preferente e cose chega aquí a Salvaterra. De momento bo tempo, pero o terreo de xogo escandaloso por este lado, no? Que acabo de velo. Sí, está bastante blando, o sea... É un perigo para algún xogador, no? Que pise mal aí. Sí, porque podes ter erros cos que nos contas, ou nun mal despese, ou un xogador que se resbala, deixa, imagínate, nunha conducción que se enfrenta un xogador nun man a man. Se o teu defensa resbala, pois deixalle todo o campo. É un pouco imprevisible, aparte a tendencia, imagínome que será que según vaya transcorrendo o partido, incluso ainda que non chova, que cada vez estea peor e peor. Non, lo vímoslo nos cos nosos propios ollos, xa non hai nadie que me diga o contrario. Acabo de pisar eu por aí, menos mal que teño os zapatos vos para vir a estos campos de fútbol. Vos xogades nun campo de céspede artificial ali no do Bahía, onde estivemos retransmitindo un Bahía, Unión Deportivo Atios. Queredes voltar de novo á categoría preferente que perdistes? Sí, home, iso, pois, cando fixemos a confección da plantilla, ademais, un pouco pola idea tamén que traía a directiva, pois foi unha das ideas que nos marcamos, un dos obxectivos, sempre con moita cautela, porque non podes poñer o teito de arriba despois, polo que sea, porque pasa en todas as categorías nacionais, en primeira división, segunda división, que mellor tes unha expectativa, e tes plantilla que en principio tes que estar arriba, pero polo que sea, por as circunstancias que sean, por lesións, por mala adaptación, por erros do adestrador, por lo que sea, pois non consigues. No noso caso si empezamos moi fuerte porque conseguimos estar 8 partidos seguidos gañando e tal. Bueno, a verdade que temos unha plantilla bastante compensada, pero bueno, neste partido en concreto pois temos bastantes baixas porque tuvimos un cuadro de paperas no equipo, entonces cayeron unos 4 ou 5 xogadores, e máis temos 2 sancionados, e bueno, pero xa che digo, como o fundamento é que temos unha plantilla de 20 xogadores dun nivel bastante alto e aceptable para a categoría, pois non debería resentirse o equipo. Sin embargo, nesta categoría quizáis debería interesarvos, digo porque hai moitos derbis, ¿no? Cruceiro de Ío, do Maio, Moaña, sí, increíble, ¿no? Tedes aí un montón de equipos aí, sí, cerquiña un de outra, unha vila de outra, a rivalidade. Sí, eu ademais son dali, son de Aldán, ¿no? Bueno, eu quizás son un pouco máis ambicioso, é dicir, eu incluso non lle poría o teito Bahía si por min fora na región preferente, porque se te coñes a terceira división, sempre o primeiro equipo que me mente é o Villalonga. Villalonga pertenece a un concello que é Sansenso, e hai un equipo como é o Porto Novo, hai un equipo como é Sansenso, pero que leva toda a vida en terceira división, é o que leva toda a vida en terceira división é Villalonga, pois é un pobo moi parecido ao Aldán, porque coñece ben esa zona, Mariñeiro, non hai por que ter medo, casa que se a xente se conforma con un preferente, pois será preferente. Bueno, pois ao remato do encontro voltamos de novo a falar e a ver o que opinaches de todo o que aconteceu no 90 minutos, veña. Ok, moi ben. Sorte. Veña.